O depósito de agua de Cambados levaba anos sen recibir ninguna mellora. O paso do tempo foi causando pequenas deficiencias na instalación que estaban provocando goteiras así como outros danos na estrutura. Para evitar máis complicacións, o Concello puxo en marcha a reparación completa do depósito. Con esta actuación, o que se pretenden son, por un lado, aforrar, evitar as pérdidas de agua que se están producindo, pero por outro lado, non menos importante, se cadra máis importante, é asegurar a durabilidade do depósito e a estrutura, non? E tamén cerciorarnos de que non presenta danos estruturais importantes que impidan que se siga utilizando. As obras teñen un custo de máis de 100.000 euros financiados polo Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. O proxecto comezou co arranxo do teito e continuará coa fachada exterior e co interior da instalación. Como vos dicía, a mellora é integral, consiste en reparar os danos de cuberta e impermeabilizar a cuberta, que é o traballo que acaban de executar agora mesmo. Farase unha impermeabilización interior tamén para evitar fugas e uns traballos exteriores de sellado das xuntas dos distintos paneis que conforman o depósito, xuntas, tanto as xuntas verticais como as xuntas horizontais polas cales se están producindo fugas de auga. O Concello e os técnicos xa tomaron as medidas oportunas para que as obras do interior non afecten o suministro de auga. E cando se acometan os interiores xa está preparado un sistema de bypass para que os veciños non sufran ningún tipo de corte, sino que o que se fará é derivar directamente o consumo de auga de Cambados a través da ETAP, da Estación de Tratamento de Auga Potable. A previsión é que as obras se rematen no prazo dun mes.